Ensemble c'est tout d'Anna Gavalda. Paulette Lestafier n'était pas si folle qu'on le disait. Bien sûr qu'elle reconnaissait les jours, puisqu'elle n'avait plus que ça à faire désormais. Les compter, les attendre et les oublier. Elle savait très bien que c'était mercredi aujourd'hui. D'ailleurs, elle était prête. Elle avait mis son manteau, pris son panier et réuni ses coupons de réduction. Elle avait même entendu la voiture de la Yvonne au loin. Mais voilà, son chat était devant la porte. Il avait faim et c'est en se penchant pour reposer son bol qu'elle était tombée en se cognant la tête contre la première marche de l'escalier. Paulette Lestafier tombait souvent, mais c'était son secret. Il ne fallait pas en parler à personne. À personne, tu m'entends ? se menaçait-elle en silence. Ni à Yvonne, ni au médecin, et encore moins à ton garçon. Chegara a nena acompañada da nai e da mestra da aldea, despois dunha longa viaxe en tren á cidade do Ebro. Alí a deixaran, non sen bágoas por ambas as partes, ao coidado dunhas mulleres estrañamente vestidas que non tiñan colo nin bicos e que rara vez sorrían. As ordes, os avisos, sempre xerais e despersonalizados, soamente se concretaban e tiñan destinataria individual cando se convertían en amoestacións. Chegara falando unha lingua diferente que, durante moitos meses, a condenara á mudez. Había dous pavillóns, o de pago e o das apestadas polo mal pecado da pobreza. Había dúas castes de alumnas, as nenas bonitas que un día serían señoras e as coitadas que un día as terían que servir con fidelidade e eficacia. Aquelas, ademais dos estudios regrados, aprendían a tocar o piano, facían teatro e acudían a un coro en que as voces brancas soaban como as dos propios anxos. Estas, as gratuitas, empregaban eses tempos axudando nos labores de limpeza e na cociña. Tampouco as aulas eran as mesmas. As de pago cursaban bacharelato ou encamiñábanse a el. Para as gratuitas procurábase unha cultura xeral que lles permitise defenderse na vida. Non había rato entre un e outro sector, por máis que coincidisen no patio nos períodos de lecer. Estáballes prohibido falar. Nin sequera a primeira comuñón as igualaba. Os bancos da capela das nenas ricas estaban profusamente enfeitados aquel día grande, mentres os das outras permanecía austeramente espidos. E é que na capela, diante de Deus, tamén había clases. Así entendía aquela sociedade tan cristiá o mandado do Evanxeo, o da fraternidade universal. As monxas á fin, aínda que apartadas do mundo, formaban parte del e debían cumprir as súas regras. Un texto de Annie Besant de xuño de 1888. Un caso típico é o dunha moza de 16 anos contratada a traballo feito. Gaña 4 chelíns á semana e vive coa súa irmá, empregada tamén na mesma empresa, quen saca un bo soldo de ata 8 ou 9 chelíns por semana. Do que gaña ha de descontar 2 chelíns para pagar o aluguer dunha habitación. O seu fillo mantense só con pan, manteiga e té, tanto para o xantar como para cear. Este espléndido soldo de 4 chelíns pode verse reducido con multas se os seus pés están lixados ou o chan baixo o banco onde traballa está desordenado. Se lle aplica unha multa de 3 peniques e nalgúns departamentos imponse unha multa igual por falar. Estas traballadoras comen no mesmo lugar no que traballan e desta maneira os fumes do fósforo mestúranse coa súa comida e a enfermidade introdúcese nelas a través do pan que comen. Digo enfermidade porque a mandíbula fosforada da que se fala significa carie na dentadura e porque o veleno do fósforo penetra nelas mentres mastican a comida e lles corroe os ósos. O encargado ten ollos astutos, se ve inflamarse a cara dunha moza, recoñece o sinal e despídea temporalmente, sen que reciba soldo durante a súa ausencia. Deséxoo de novo. Estou horizontal e os ollos do meu amante reflítense na miña retina. Sinto o peso do seu corpo estendido sobre min, paralizándome. A miña cabeza nos seus ombros, os meus xeonllos nas súas pernas, os meus pés como peixes en toda a súa sede. Desexo, soño, reconstrúo, acomodo a min, bico, xiro, lastimo, lambo, Rabúñome suave o peito, suave a miña mordedela nos seus beizos. Doloroso é o ímpeto con que a miña perna atopa o oco entre as súas coxas. Muller ao ser de lama e colo transparente, o beixo, na inocencia, distancia de argazo, a do teu sexo, parido de dor, sempre ferido. É chegar tan a modo, contra esa luz do día, con corpo de muller, lastrado de pasados, tan a modo, con ese peso enorme, tan a modo, sobre a tona do tempo. Camiñan descalzas polas rochas, pantasmas de sal habitan as sombras, saben que as últimas mareas esqueceron na praia os restos do naufraxio. As mulleres recollen cada noite os tesouros de auga, líquidos e fráxiles. Rebelanse contra a historia, constrúen co mar as estatuas que nunca permanezan. As mulleres de sal, con argazos de sombras, xorden das últimas mareas e tecen tesouros de auga cada noite contra a historia. Elas, que saben que o efémero permanece. Declara o oráculo que a banda do Solpor é mar de mortos, incerta, última luz, non terás medo. Que ramos de loureiro erguen rapazas, que cor malva se decide o acio, que acades disas patrias a vindimia, que amaine o vento, beberás o viño, que sereas sen voz a vela embaten, que un sumario de xerfa polos cons. Así falou Penélope. Existe a maxia e pode ser de todos. A que tanto novelo e tanta historia? Eu tamén navegar. Teño forzas para rebelarme contra a vida. Teño. E chorar o pasado medollento. E construír unha casa nas montañas do Pacífico, nos xeos do Sáhara, na selva tropical de Moscova, nas hortiñas que plantei en Nova York, no asfalto das Fragas, na túa cara. Co aceite poñíamos segredos, palabras, conversas, e a pota rebentaba fervendo de impaciencia mais a vida seguía, despois do aceite, o allo, a cebola, o pemento, mellor se for vermello, e sempre remexendo o garfo de madeira, e así un día e outro foron facendo costra, tixolas, cazos, potas. Non houbo nunca auga que arrastrara eses anos, nin xabón que barrera tanto empeño diario. Abrín os ollos e sentín a chuvia polas tempas e a nuca. Cheguei cando o silencio oscila para se erixir en pórtico do tempo. Unha forma interior compartía os movementos dos astros e chegaban palabras, ríos escuros de ledicia, voces que traspasan os muros, navíos inocentes que fuxen nas pupilas. Abrín os ollos e sentín a chuvia. Vale. Tiven que aprender o americano como se dunha lingua estranxeira se tratase, pero ela pasara a súa nenez na Galiza falando español. Unha combinación do español correcto das oficinas co español imposíbel das señoras. Lingua nativa, desmemoria, vernáculo, todo era vernáculo. A sensación que todo un pobo pode ter de atoparse fóra de lugar ao respecto da súa común lingua nativa. Que había nela de poético? Nacer aquí, abandonar o seu idioma, queixábase. Gústame o lugar, para un mes, no verao, no inverno, aquí non hai nada. Aquí vas en bicicleta e es unha pendanga, vas en camiseta e es unha pendanga. Extirpan o galego de nós, mesmo se a vida ten que ser arrincada no proceso. A lingua, ese estigma que aínda nos delata.